O muralismo gaña peso en Galicia. O Rexenera Fest de Carballo marcaba hai máis dunha década o inicio desta tendencia cada vez máis estendida, que chegou tamén ata a comarca do Barbanza co exitoso e xa consolidado Festival Viladomar de Rianxo. Seguindo a súa estela, o pasado ano arrancaba en Ribeira o Festival Salmoira, que ten continuidade na presente edición con 3 novas obras, a cargo de Mon de Bane, Lidia Cao e Fernando Yáñez. Un festival de arte urbana co que pretendemos embelecer zonas degradadas do noso concello e tamén contarlle aos ribeirenses e tamén a todas as persoas que nos visitan parte da historia mariñeira desta vila. Xa son dúas edicións as que levamos feito con diversos murais relacionados con artistas locais, como por exemplo o caso de Manuel Ayaso, tamén con recoñecidas figuras do noso folclore, neste caso unha edición deste ano é o mural dedicado ás pandereteiras, entre unha simbiose entre xente nova e as tradicións, e tamén, evidentemente, no lugar no que estamos, no barrio de Bando ao Río, a parte originaria da nosa vila, estamos con esta alegoría de Santa Uxía nunha adorna. Ademais das obras de arte de gran formato, o festival incorpora este ano varias actividades complementarias para obter así unha maior dimensión, pero o salto definitivo chegará ao vindeiro ano, coa axuda comprometida pola Deputación da Coruña a través da súa liña de subvencións. O Concello de Ribeira estamos levando adiante diversas actuacións neste sentido para embelecer eses espazos degradados cos que conta a nosa cidade e queremos dar un paso a maiores para levar este festival mural a un rango superior de categoría e tamén mellorar todo o que estamos facendo vinculado a este festival. Por iso, hoxe, quero agradecer especialmente a visita de Xosé Regueiro, vicepresidente de Deputación, con quen vamos a poder colaborar a partir do ano que ven nunha liña de subvencións tamén que ten a Deputación da Coruña para incrementar os murais que se van facer no Concello de Ribeira, pero tamén para ampliar as actividades paralelas que se van facer ao longo do Festival Salmoira. Queremos empezar a traballar tamén con mocidade, con rapazada. Empezamos xa este ano a través da Confraría da Adorna e grazas tamén ao encontro de embarcacións tradicionais a traballar con xente nova, pero queremos leválo moito máis alá, tamén que o festival empece a traer música, xornadas de debate, obradoiros de grafiti e, por tanto, a colaboración da Deputación da Coruña vai ser imprescindible. A liña de subvención da Deputación premia a valentía. É dicir, non se pode optar a ela sin antes apostar claramente con recursos municipales por ter un evento destas características. O Concello de Ribeira foi valente, decidiu investir os seus recursos en este proxecto e eu creo que a Ribeira lle vai a dar moitas alegrías como nos está dando a moitas outras localidades. Eu veño de Rianxo de presentar o Viladomar deste ano, un festival xa consolidado na liña de subvencións ao que optará o Festival Salmoira para o ano que ven, que trae prestixiosos artistas a nivel internacional á vila de Ribeira, pero agora mesmo a Deputación está apoiando a Rianxo, a Ordes, a Carballo, a Cambre, a Fene e tamén estamos apoiando o proxecto singularmente de Meninas de Canido en Ferrol. Creemos que en Galiza hai moito talento a nivel de muralismo e de arte contemporánea. Creo que ademais esa interacción con artistas do circuito internacional dalle valor ao propio talento local, pero tamén dimensiona a nivel internacional os proxectos que temos aquí. Eu agardo que o Salmoira, con pezas tan impresionantes como esta que temos aquí e como as que fun seguindo por a rede, se posicione inmediatamente nun dos eventos de maior calado e de maior calidade nos que celebramos no conxunto de Galiza. Dende a Deputación da Coruña quixeron destacar a aposta decidida do Concello de Ribeira por sacar a arte á rúa, democratizando a cultura e poñendo en valor o labor profesional dos artistas, ao tempo que rexeneran espazos degradados da vila. Fai tomar consciencia de que a arte tamén é unha actividade económica e os artistas e as artistas que se dedican a crear tamén necesitan ser recoñecidos como profesionais, profesionais aos que hai que pagar como un fontaneiro, como un profesor ou como un carpinteiro. Polo tanto, ese poñer no foco a actividade profesional da arte a mí parece moi importante. Segundo, nós creemos que a arte democratiza e fai
máis accesible a cultura a moita xente. Nós entendemos que os contenedores culturales están moi ben, programan moi ben, e aínda que teñan técnicos e técnicas impresionantes, a veces son barreiras tamén. Aquí tendes un auditorio fantástico, con unha programación enorme, pero a arte na rúa ten algo máis, convive coa xente, e ao final a xente acostúmbrase a convivir coa arte, e iso fai que a xente este mellor formada, máis alegre e sobre todo sexa máis consciente do que está pasando a nivel cultural na súa vila e nas súas rúas. E por último, eu creo que a arte rexenera, e non só rexenera fachadas e espazos degradados, que está moi ben, é unha das patas deste tipo de proxectos, rexenera tamén conciencias. Eu lembro hai 11 anos, cando nós comezábamos a pintar no Rexenera, que naquele momento era o proxecto de matriz, aí xa 12, de Carballo, que era o Derrubando Muros, e ese Derrubando Muros falábamos non de muros físicos solamente, falábamos de outro tipo de muros, e creo que a xente debata da arte para ben e para mal, sobre se lle gusta máis un mural ou se lle gusta menos, enriquece tamén socialmente a vida das vilas e das cidades. Pola súa banda, o alcalde quixo agradecer a colaboración da Deputación da Coruña, non só nesta iniciativa, senón coa promoción de actividades culturais e turísticas durante todo o ano.